Os partidos políticos tiveron xa a súa primeira toma de contacto nese obxectivo de chegar a un consenso para actualizar o Plan Xeral de Normalización Lingüística. A oposición pide, entre outras, máis orzamento ou derrogar o decreto de plurilingüismo. Ante esta situación, preguntámonos, como está sendo percibido este momento político desde o ámbito da filoloxía e que estrategias compre trazar? Reflexionamos con Elías Torres Feixó, catedrático de Filoloxía Galega e profesor na Universidade de Santiago de Compostela. Eu debo calcular que sí, que hai realmente esa vontade e esa intención, ¿no? É verdade que os últimos anos poden desmentir esa realidade en algúns casos, o abandono daquel plano de normalización lingüística de 2004 pode ser revelador diso, mas eu penso que convén comezar non direi desde cero, mas sen grandes agravos anteriores, se o que se quixer é avanzar neses planos. Eu teño, desde hai moitos anos, un pensamento reintegracionista. Ese pensamento reintegracionista está ligado a entender que a proposta de reintegración do galego no seu ámbito, que é internacionalmente coñecido por portugués, era, e continua sendo, do meu punto de vista, a mellor solución para o benestar e para a cualidade das persoas galegas, non? E tamén, consecuentemente, do que nós teñamos que dicer a ese mundo, de ese restante mundo de lingua portuguesa, que é moito. Por tanto, penso que, alén de unha serie de medidas que poden ser tomadas, obviamente na escola, obviamente no ensino en xeral, nos medios de comunicación, nas políticas públicas, debe estar centrada a questón da introdución das restantes variantes do mundo de lingua portuguesa na Galiza. Eu non teño dúbida nisto. Por que? Porque penso que iso vai nutrir de posibilidades. A lingua é, sobre todo, un medio de acceso a bens, é un medio tamén de afectividades. En ese conxunto, ese restante mundo de lingua portuguesa pode axudar e moito a... Por un lado, penso que tamén pois, mellorar algúns aspectos da situación actual e, sobre todo, colocar un horizonte de posibilidades que me parece determinante. Eu sou dos que opina que, por exemplo, no ámbito do ensino, esas parcerías que nós temos lingüísticas deberían estar presentes no ensino nos ámbitos de lingua e literatura galegas. Eu iso penso de maneira decidida para dar ao estudantado ideia e das posibilidades que les teñen, non? Que ese estudantado ten, non? Non teño dúbida que o mundo dos medios de comunicación, o mundo audiovisual, o mundo tamén da produción cultural, enormemente rica nestes mundos, estou pensando non apenas, nem fundamentalmente en Portugal, estou pensando desde Mozambique a Angola ou Cabo Verde até Brasil e outros espazos, debe ter unha presenza maior e máis decidida nos nosos medios, tamén nos nosos medios públicos, non? Ben sería, eu penso, que nos propios medios de comunicación destes países pudese haber unha publicidade até institucional de que nós, por un lado, pertencemos
tamén a ese mundo. Por outro, temos moito que achegar, desde a nosa propia, naturalmente, forma de ser e de estar, lingüística tamén, desde os nosos trazos xenuínos, moito con que contribuir, moito que achegar a ese mundo, que saiban que non só somos a matriz, a raíz do que hoxe no mundo se coñece por portugués ou por lingua portuguesa, mas que tamén temos un presente que desde a nosa identidade ten, eu penso, moito, moito a dicer nese mundo que está crescendo, que son xa, calcula, por exemplo, a ONU, sobre 2070 ou por aí, que habrá máis utentes de portugués na África que no propio Brasil, e Brasil xa ultrapasa os 200 millóns. Entón, hai que estar atentas tamén a esa dinámica que nos permita aumentar cualidade, benestar e mesmo cohesión tamén social na propia Galiza. Non? Penso que colocar un patrimonio como este e un recurso como este nun permanente debate conduz a situacións moi fracas para a parte fraca que é ese uso. O galego non é unha abstracción, o galego está nas persoas e nas comunidades que o usan, non? E, por tanto, temos que ter isto en conta. Sabemos que hai un declinio, por exemplo, demográfico que, en termos de uso, fará que o recuo aumente. E que temos, fundamentalmente, as clases xovens, urbanas, non en abandono, probablemente xa en non uso desde o inicio, porque para eles, para esas clases, non é útil. Ora ben, estou convencido que socialmente debemos colocar o galego como unha posibilidade direta e indirecta para as persoas. En que se concretiza iso? Penso que a presión sobre o uso é un erro porque o vincular esa presión sobre o uso con elementos identitarios converte en persoas traidoras a quen non quer ser traidor, senón o usar. O que temos é que abrir espazos de apoio ao galego e de entendimento nese ámbito. Unha das grandes, en miña opinión, revolucións culturais que se está a producir na Galiza é todas estas diversas propostas de música que está habendo. Pareceme que é un fenómeno a que hai que prestar unha enorme atención. Estou certo que moitas das persoas xovens que aderen a este tipo de música probablemente non usan o galego. Non son hostís para nada, polo contrario, probablemente xogue un papel relevante nos seus afectos e na súa cultura e no seu modo de entender. Temos que abrir espazos para que esas persoas podan sentirse parte dunha solución e non interpretarse como un problema. E esas persoas que consomen, que acoden a un concerto, etc., están facendo cousas polo galego. Temos, por tanto, en miña opinión, que variar ese rumo. Iso non significa que non haxa, naturalmente, unha importante reivindicación aos poderes públicos neste sentido. Iso significa que há un grande espazo de entendimento, de encontro, de transición. Temos que facilitar ás persoas a transición e a confortabilidade de saber que se poden sentir ben e que están facendo cousas por este patrimonio e medio colectivo, evitar fisuras, digamos, nesa interpretación. Persoas que en termos afectivos
onde se senten ben é no español, por moitas razóns, e outras no galego, e outras en diversos usos, e outras que poden estar disponibilizadas para mudanza, se así o consideren oportuno. O que nós non debemos facer, por un lado, entendo eu as persoas que queren traballar porque o galego continúe por todas as posibilidades que le ten, o que non podemos facer é nen criminalizar, nem deixar de facilitar eses tránsitos a que antes me refería. E eu teño visto procesos de galeguización, por exemplo, en determinados ámbitos e en determinados usos, que nasceron da convicción de que, sim, valía a pena investir un certo esforzo, unha certa enerxía no uso do galego, porque non se convertía para eles, para esas persoas, nunha arma ou nun proxecto hostil, non?